Seguimos no faladoiro hoxe na compañía de Xesús Veiga, de Milagros Otero e de Xa María Castro. Toca falar, vimos de falar de ensino, das bolsas, da polémica que as bolsas, imos cambiar radicalmente de asunto. Onte comenzaba na Audiencia Nacional o xuizo contra 4 presuntos membros de Resistencia Galega, pros que se piden penas de 12 e 20 anos de cárcere por pertenza a organización terrorista, tenencia de explosivos e falsidade documental. Onte declaraban por videoconferencia a petición da defensa os voceiros dos grupos parlamentarios e tamén o delegado do Goberno en Galicia para falar de se hai na nosa comunidade sensación ou clima de terrorismo. O PPDG anunciaba hai uns días que vai presentar nos 314 concellos da comunidade mocións para que se condene expresamente o terrorismo, din os populares, da organización independentista Resistencia Galega, así que está xa un pouco a polémica en riba da mesa, porque a oposición di que, bueno, o que quere o PP é utilizar isto como unha maniobra de distracción, non? Un exercicio de propaganda, non? Para que non se fale de outras cuestións. Eu, bueno, pido vos impresión, a ver, Xa María, que opinas de todo este asunto? Bueno, a mí me parece que co terrorismo hai que ter sempre pois, unha atitude moi clara e que eso non quere dicir que se aplique logo a lei aos propios terroristas, non? Porque tamén son personas ao mesmo tempo, non? En ese sentido, pues a mí me parece que esto, que debería ser a opinión de toda a ciudadanía, pues debe ser tamén a opinión que manexen os partidos políticos democráticos na democracia, non? E que en moitos casos pois pode ser necesario incluso que haxa pronunciamentos conxuntos en contra do terrorismo. A iniciativa do PP, pois non sei, tampouco me atrevo a decir que este mal, pero quizá me parece desmedida, no? Porque vai precedida pois de outros debates, no? Dicindo que si tal organización non condena o terrorismo e tal, e en ese sentido destes mesmos días, pois igual pode ser en ese sentido algo inoportuna, non o sei. A min non me parece mal, despois que se pronuncien todos os concellos e que se pronuncien todas as organizacións que sexen. Ahora, despois, no outro tema, a min o que me parecen cecais, pois é un pouco desmedidas as peticións fiscais, porque o terrorismo, indudablemente, é todo cando se utiliza a violencia, pero non é o mismo cando, por exemplo, que cando hai mortes polo medio, que cando non hai, e entonces que imagino que as penas, tanto as que se piden como as que despois estén na condena, pois deben ser proporcionais tamén a todo eso. Eu digo tamén como alguén que ve a cousa, non digo desde fora, porque estas cousas máis ou menos se ven, no? Pero que logo pois, os xuíces supoño que aplicarán como deben, pero a mí, de principio, me parecen excesivas en relación cos propios feitos que son obxecto de xuicio. E despois hai outra cuestión que me parece que tamén todo o mundo estamos de acordo, que en Galicia pois non hai unha expresión terrorista que teña unha estabilidade. Tamén é verdad que en un determinado momento pois o que decía ao principio de que hai que ser claros e taxantes contra o terrorismo, pois tamén é unha forma de evitalo, se se fai ben. A ver, ao respecto do que dixa María, Suso, di que pensas? Bueno, eu creo que desde un punto de vista social, eu creo que dende hai xa moitos anos pódese constatar que a gran maioría, por non decir a totalidade, pero vamos, a inmensísima maioría da sociedade galega está en contra e rexeita a utilización da violencia, digamos, na vida política e social, de todas as expresións de violencia, sexan estas, xa digo, orientadas políticamente ou sexan a violencia que se exerce contra as mulleres ou violencia que se exerce contra nenos, etc. Entón, eu creo que hai afortunadamente un clima social contrario á utilización da violencia. É certo que episódicamente ten habido actos violentos, colocación de algúns artefactos máis ou menos sofisticados en sedes de organizacións políticas ou de determinadas institucións financieras ou empresariais. É certo. E nese sentido, eu creo que é un despropósito que eso siga existindo no noso país.
Logo está a cuestión xudicial, o sea, este xuicio que antes te referías. Claro, a verdade xudicial ten a súa, digamos, ten o seu intríngulis, como diría outro. Hai unhas peticións do fiscal, terá que demostrar o fiscal, efectivamente, que existe unha organización, porque unha cousa é que haxa actos violentos e outra cousa é que haxa unha organización estructurada que practica a violencia. Isto xurídicamente non é o mesmo, hai penas diferentes según sexa unha ou outra situación. Supoño que a Fiscalía terá que demostrar ante os xuíces encargados do caso que tal organización existe. Este é un problema que se vai sustanciar precisamente neste xuizo. Eu non teño unha idea rematada, pareceme que hai algúns indicios, pero non tería tan claro como parece ter o fiscal que existe unha organización consolidada que practique a violencia sistemáticamente en Galicia. E por último, eu creo que todas as forzas que actualmente están no Parlamento galego, os 4 grupos parlamentarios, teñen dito ao longo de moitos anos, non onte nin antonte, ao longo de moitos anos que están en contra do uso da violencia na vida política. E concretamente as organizacións nacionalistas, que son as que o señor delegado do goberno, digamos, con unha frivolidade digna non de mellor causa, sino, digamos, impropia dun cargo como o que ocupa, pois pretendeu sementar a dúbida de que se o BNG non tiña condenado. O BNG ten condenado, non hai que ir máis, as hemerotecas ten condenado moitas veces a utilización da violencia no País Vasco e aquí. Entón, non entendo moi ben que busca o Partido Popular levando estos plenos das corporacións locais. A verdade é que non o entendo, a menos que intente facer algo que non se debe facer, que nunca se debe facer noutras ocasións, pero tampouco agora, que convertir precisamente o tema do uso da violencia nun tema de, digamos, de xogo político habitual. Eso é xustamente o que non se debe facer e é o que lamentablemente parece que o Partido Popular en Galicia quere facer agora. Bueno, varias cuestións, Milagros, en relación con este asunto que apuntaban tanto Xamaría como Suso. Empeza por a que queiras. Bueno, eu co entrecello fruncido non debes de estar moi de acordo. Dame a sensación. É verdad, non estou moi de acordo en todo. Collín algunhas das frases que escoitei aquí que parecen moi interesantes. Os terroristas son persoas, sí, son persoas, pero son persoas terroristas. Claro, pois teñen que ser tratadas ca dignidade da condición de persoas exixe, pero teñen que ser tratadas ca dureza que a condición de terroristas conleva. Non hai en Galicia sensación o clima de terrorismo, afortunadamente, non o hai, pero precisamente hai que castigar aos terroristas para que non o haya. Ese é o problema, que efectivamente temos que protexer a nosa comunidade autónoma para que non o haxa. E se na protexemos, pois pode habelo. Tampouco coincido en que para que haxa terrorismo e que se castigue como terrorismo ten que haber unha organización. Desgraciadamente e últimamente moitas das mostras de terrorismo que se están producindo son o que lle chaman lobos solitarios. Precisamente non son con organización, senón deixan de ser terroristas, senón todo o contrario. As recentes mortes de Londres, por exemplo, non tiña detrás unha organización, senón todo o contrario, eran persoas que de repente son as máis peligrosas, porque precisamente o terrorismo organizado é un terrorismo que pode ter detrás de ti toda unha organización que é máis fácil ou máis difícil, según o momento no que estén, de ser atallado, pero de repente unha persoa que ten desprezo absoluto pola vida e se carga a si mesmo de dinamita e se vai e se fai estoupar, pois eso pode pasar en calquer momento a unha persona que non lle ten medo á morte, é moitísimo máis perigoso. Entón, a mí, unha persoa sola, pode facer un acto de terrorismo, non precisa ter detrás dela ningún tipo de organización. Non pode ser este o caso ou non pode ser. Penso que o terrorismo se dá en función do que se fai e o motivo polo que se fai, non de outra cousa. Sí. Porque eu, claro, nun plano xurídico, e seguramente tú entendes máis desto por razóns profesionais, pero, digamos, unha cousa é o delito de, digamos, de tenencia de explosivos ou o delito derivado da comisión dunha acción violenta, e outra cousa é o delito de pertencia a unha banda armada. Sí. É dicir, que pode ser un delito específico en sí mesmo. É dicir, que se unha persoa, ao mellor non puxo ningunha bomba, ni, digamos, nin transportou ningún explosivo, pero pertence a unha organización que previamente está establecida, que existe e que ten
con textura como tal organización, eso en sí mesmo é un delito. Era o que me refería. Efectivamente, que digamos que é un agravante, é unha pena específica diferente das outras. Sí, pero eu non quería con isto significar que sexa máis ou menos nocivo. Evidentemente, unha persona que actúe la solla pode provocar un estrago terrible. Por suposto, aquí parece que, aínda que solo sexan, son 4. Aínda que solo sexan. Eso pois pode ser unha mini banda, digámoslo así, pero en todo caso non son... que están organizados específicamente. Pero para mí, efectivamente, pode ser pertenza a banda armada ou pode ser terrorismo sen pertenza a banda armada e pode ter un castigo. O castigo que se lle vai poñer, que parece excesivo, dis, eu non sei cal se lle vai poñer, unha cousa é o que pido fiscal, claro, unha cousa é o que pido fiscal, outra cousa diferente é o que van a mostrar as probas, é o que vai a valorar o xuíz, e cal vai ser normalmente, vamos, é moi difícil que se poña exactamente a pena que pide o fiscal, sempre é unha cousa que hai que valorar. Efectivamente, o BNG e todos os restos dos partidos políticos galegos teñen condenado moitísimas veces o terrorismo. Eu non teño ningunha dúbida e penso que na sociedade galega tampouco a ten. Eso é unha cousa que afortunadamente todos os partidos os galegos están unidos en eso, é unha cousa que, vamos, efectivamente pasou así, e ademais, pois, Jorquera, por exemplo, tamén o dixo claramente, o dixo bastante máis claramente que o representante dos socialistas, bastante máis claramente o dixo Jorquera, pero eu penso que a iniciativa do Partido Popular, neste caso, ten un claro mensaxe, non? Non se refire ao BNG, nin se refire aos socialistas como tales partidos, eu entendo, polo menos a min, chegoume esa sensación, digámoslo así, sino que se refire concretamente a unhas manifestacións que se teñen producido fai moi pouquísimo tempo con relación a este tema. E iso é ao que se refire, non ao BNG como tal partido, que todos sabemos que rexeita o terrorismo, nin ao Partido Socialista Galego, que tamén sabemos que rexeita o socialismo. E penso que concretamente... O terrorismo, digo, sí. O terrorismo. Penso que é concretamente contra unhas manifestacións concretas que se teñen producido e son graves, son de extrema gravedade neste momento. Que se debe facer neste caso? Eu penso que a sociedade galega, precisamente porque non ten aínda esa sensación nin ese clima de terrorismo, ten que actuar neste mesmo momento dunha forma moi severa para evitar, pero vamos, que se semente a máis mínima tolerancia ao terrorismo, e a única cousa que se pode facer é atacando duramente dende o primeiro indicio, precisamente para que non poida ir a máis, nunca. Con brevidade, algunha cousa que queríades apuntar, que vos quede por dicir? No, se non falamos das caixas, que sempre, das caixas sempre hai que falar. Pero eu quería referirme a algo que eu creo que é importante, a tenor do que dixo Milagros e que despois matizou Suso, o terrorista, evidentemente, pode existir un terrorista a nivel individual, eso é así. Eso tanto é así que hasta ten un paralelo en outros tipos de delincuencia. Existe o crimen, e existe o crimen organizado, que son cousas totalmente de distinto grado, por así decirlo. Sempre é moito máis peligroso o crimen organizado, o mesmo que é máis peligroso o terrorismo organizado. Pero é verdade que as organizacións, e isto tanto é aplicable ás mafias como ás organizacións terroristas, pois tamén van, non sei se decir perfeccionando, porque non se me ocurre outra palabra, os seus mecanismos de protexerse da represión dos estados, non? E evidentemente, claro, que o terrorismo yihadista foi o primeiro que chegou a esa conclusión, non? Eu non creo que sean tan solitarios esos lobos, pero se fan aparecer como solitarios de alguna forma, e entón son formas de organización que son moito máis peligrosas. Que está sucedendo isto en relación con Resistencia Galega? Eu non me atrevo a decir eso, porque Resistencia Galega ni siquiera está moi constatado a propia existencia de Resistencia Galega como tal. Si se ve de algunhas personas que sí, de alguna forma organizadas parece que están, por lo menos pero non se sabe que responden a unha organización de unha dimensión como poden ser outras organizacións terroristas. Milagros ou Suso, algunha cousa máis? Non, que eu únicamente desexo que efectivamente non estén organizadas e non se organicen nunca.
Bueno, pois dixémolo aí, o último asunto na mesa do faladoiro, xa con pouco tempo. Este xoves continúan os traballos da Comisión de Investigación que se creou na Cámara para saber que foi o que pasou cas nosas caixas de aforros. O PP quere que ese día se debata se é oportuno enviarlle ao vicepresidente da Comisión Europea, Joaquín Almunia, un cuestionario para que este o responda por escrito, xa que non vai a estar aquí para comparecer, non? Tal como se pretendía. Claro que se comparecer e fixera como os exdirectivos das caixas, pois o mellor case tanto daba, non? Non sei, esa comparecencia dos exdirectivos foi o pasado venres, non a comentamos aquí no faladoiro porque non tivemos tertulia, pero sí que vos quero pedir a vos impresión, un pouco sobre o que dixeron Méndez, Galloso e compañía, e sobre, en xeral, o funcionamento da comisión. Como está desvendo? A ver, Milagros, o bueno, o que queira empezar, me dá igual, o que queira con brevidade. Bueno, a ver, Suso. Realmente os directivos das caixas, os 4 directivos que compareceron o pasado venres, tiveron un fío común entre eles que na miña opinión, non recoñeceron suficientemente o grado de responsabilidade que eles tiveron na desfeita das caixas. Eu non digo que foran os únicos que tiveron a responsabilidade, pero, dende logo, eles tiveron unha responsabilidade de primeira magnitude. Ti esperabas outra cousa? Non, certamente non esperaba outra cousa, pero o peloteo este, é dicir, eles máis ben dixeron, aí vai, Banco de España, o Banco de España non me dixo nada, o Goberno da Xunta non me dixo nada, algunha cousa pouca recoñeceron, pero, por exemplo, a min gustaría que o señor Méndez tivera recoñecido ali que foi un erro gravísimo as aventuras inmobiliarias de Caixa Galicia no Levante. Gravísimo. E a operación con Astroc e con outras empresas algo que todo o mundo sabe, non? Gustaríame que o señor Galloso tamén recoñecera que a súa colaboración co Pocero en Seseña, que deu como consecuencia que ahora Nova Galicia Banco teña ali casi 300 vivendas porque non, como compensación de que non lle devolveron o préstamo, que tamén fora un erro. Pero o señor Galloso dixo algo, na miña opinión, que delata que tipo de lógica actuaba, porque recoñeceu un erro. O señor Galloso dixo, o erro que cometimos foi non ser moi ambiciosos precisamente nos mercados exteriores. E eu diría, xusto o contrario do que debían ter feito. O sea, que o que quería ser como Banco de Santander e o BBVA cando Caixa Nova e Caixa Galicia non eran eso, e eles non eran nin Botín nin Francisco González. Bueno, pois, afirmando eso, o señor Galloso demostra que non aprendeu nada deste episodio, e o malo é que os paganos de toda esa aventura pois son os impositores e por extensión os beneficiarios da obra benéfico-social e por extensión pois pouco todos, vamos a dizer así, toda a sociedade. A ver, Milagros, a túa impresión ou Xamaría, o que queira? Non, eu penso que efectivamente as 4 persoas que compareceron non dixeron nada, efectivamente está no seu dereito de defenderse, pero eu penso que o fixeron mal. O fixeron mal e foi decepcionante para a sociedade, para todos. Eu non esperaba outra cousa, tampouco, porque bueno, efectivamente, polo seu dereito de defensa e tamén polo que diste, coincido totalmente en que posiblemente non se deron conta ou non quixeron darse conta ou foren moi ambiciosos, pero efectivamente unha caixa é diferente dun banco e debe ser, pero non esperaba nin espero moito máis desto. Isto, desgraciadamente, foi unha desfeita, e sigue sendo unha desfeita, e eu non espero moito desta comisión, para nada. Tampouco recoñeceron culpas na comercialización das preferentes, non? Que tamén foi outra cuestión que se tratou. Bueno, Milagros non espera nada da comisión, a ver, Xamaría. No, eu tampouco, eu tampouco esperaba desta comparecencia. Dos exdirectivos, sí. Aí é onde quero entrar precisamente, non? Eu creo que a pesar do que dixeron estes 4 que compareceron e os que quedan por comparecer, entre eles, por certo, Miguel Ángel Fernández Ordóñez, que vai ser esta semana, pois posiblemente esquiven bastante todo o que hai que decir en relación con isto, porque claro, as caixas eran outra cousa e en un momento determinado parece que estaban de acordo tanto estes 4 como moita máis xente en que deran o paso a ser bancos normais e os ciudadanos pois aquí de espectadores en relación co que pasaba ou caendo pois en algunha das trampas que nos tenderon en ese sentido, non? Pois a ver como se pode cociñar iso no que na propia comisión, non? A ver se é capaz, dentro de que eu son bastante estético, no que pasou en comisións de investigacións anteriores, pero bueno,
algunha vez se poderá dar un paso, ¿no? A de facer algo que non se fixo anteriormente. Por lo menos esa esperanza temos que ter, e se non é a esperanza, a exixencia de que se faga, ¿no? A ver, Eu creo que aquí hai tres patas dunha mesa e as tres fallaron. As tres patas son o Banco de España, os directivos das caixas e o goberno galego. As tres patas, habría algunha máis, como o CNMV, pero as tres patas básicas, esas fallaron as tres, na miña opinión. O que se trataría nesta comisión é de establecer en que consistiron os desacertos de cada unha desas partes. Porque hai unha cosa que está clara. Desde logo, aquí non fallaron nin os impositores que tiñan os aforros nas caixas, nin os que suscribiron preferentes confiados na boa fe aparente de quen llas vendeu, nin, digo que foi a gran maioría, nin tampouco, digamos, as persoas que foron pedir unha hipoteca para adquirir unha vivenda, como podían ir a outra entidade. Supoño que esos non serán os responsáveis do que pasou. Entón, a cuestión, esta comisión podería, non é un tribunal, xa sabemos que non é un tribunal, xa sabemos que hai causas abertas na Audiencia Nacional, pero cuidado, é a comisión do Parlamento, e o Parlamento é a máxima institución democrática que temos, e desde logo sería moi triste que aquí houbera un peloteo entre estas tres partes e que houbera unha especie de insulto á inteligencia dos cidadáns. Isto sería o que non se debería tolerar. Milagros. Tes razón, pero ao mellor o Parlamento non ten esa posibilidade de facer eso que ti dis, porque o Parlamento claro que pode abrir unha comisión investigadora, pode investigar, pero tamén poden eles, están, como digo, en su dereito de defenderse e de non decir que o que fixeron mal, e moito máis se pensan que ni sequera o fixeron, ainda que teñan feito, non? Entón, claro, aí realmente a instancia posible pois é unha instancia coactiva únicamente, non informadora, nada máis. Entón, claro que sería bon, o que ti dis eu o suscribo perfectamente, a xente ten dereito a saber o que pasou e ojalá se poidese saber, pero penso que non vai ser moi fácil ese camiño, sobre todo vendo como se iniciou, porque non hai unha instancia coactiva que poda obligar a facer outra cousa ou a emitir unha proba de outro tipo. Preguntan e os outros din que non teñen ningunha culpa, o que ninguén ten, o que ten o outro, o que sexa, e que facemos? Non facemos nada. A comisión empezou tamén con polémica por toda esa lea da documentación da que faltaba, da que tiña que chegar e non chegou, e a que sí que aportou, que foi a Xunta, pois, bueno, parte dela é de carácter secreto, o que tamén provocou moitas... E que ten que ter, digamos, a boa vontade por parte de todos, como quebra a boa vontade, só pode haber unha instancia impositiva. Mas en estes momentos que vivimos, coa desconfianza que hai, que eu creo que é legítima despois do que temos pasado, do que ten chovido, coas institucións financeiras, neste momento, invocar o principio da confidencialidade ou do secreto bancario, eu non nego que haxa normas actualmente vixentes que contemplen eso, pero habrá que cambiálas. Pois sí, pero... Habrá que cambiálas porque vivimos nunha situación extraordinaria. Isto non é unha situación normal. Temos que ver que non é unha situación normal, que hai moita xente que foi estafada, literalmente estafada. Pero se ti foses o estafador, dirías que sí, que tiñas estafado. Non, pero digo, os representantes públicos son os que teñen que, non digo estafador, pero os representantes públicos son os que teñen que decir, non, bueno, pues aquí imos facer unhas novas normas ou interpretar de outro xeito as existentes. A ver, Xa María, que despedimos. Sí, e por que non pode ir isto que decía Suso nas conclusións da propia comisión? Eu creo que non debería haber nada que o impedira, non? Se chegará a iso, pois non. A vontade. Claro, verémolo. É que esa é a vontade que ten, que polo menos eu estou reclamando aquí. Bueno, pois reclamámola a todos, veremos que pasa e xa comentaremos aquí na mesa. Hoxe temos o que deixar, grazas, como sempre, aos tres, a Milagros, a Xa María e a Suso. Eu creo que antes das vacacións ainda nos volvemos ver, agardo que sí. Grazas aos tres e grazas a todos por seguirnos un día máis. Mañá volvemos, a hora de sempre, para analizar, como sempre, as noticias que deixa a xornada.